Nestes días de tanto temporal, os ríos arrastran máis vegetación ca nunca, troncos, polas e follaxe, taponan o paso da auga en algúns puntos onde compre extremar as precaucións e axilizar os traballos de limpeza. Iria. Sí, e precisamente por iso operarios de concellos como este de Brión se dedican entre borrasca e borrasca a retirar a vexetación que pode ser perigosa. A idea é evitar que, por exemplo, un tronco como este remate no río, aumentando o risco de inundación cara á estrada ou cara ás casas, ou mesmo ameazando os piares dunha ponte, tal e como sucedeu o luns no concello de Brión. A forza da auga e do vento arrastra cara aos ríos un perigo engadido, a madeira. As polas bloquean o paso da auga, aumentando o risco de rebordamentos. Por aí lo ves ya, ahí se fue toda, el camino lo deshizo todo. Hay un paseo de unos 2 kilómetros y está todo totalmente destrozado. Estamos procedendo a facer numerosos cortes de estradas, de pontes, máis que nada seguimos recomendando en da Policía Local de Negreira que a xente non se aproxime tanto ao río, paseos fluviais, etc. Nos momentos en que o temporal o permite, os operarios dos concellos afánanse por retirar a vexetación dos puntos máis sensibles, como é a zona inundable do Lamego, en Rois. Despois destas trombas de agua que están caendo, hai árboles que se caen outra vez, hai que limpar as tajeas, porque unha vez que ven a follastra toda, tapa as tajeas, e claro, iso vai sobre a carretera, e crea máis inundacións por aí adiante. Os que sale por fora a agua, hai veces que vai para as casas, vai por encima das carreteras, estropea as carreteras todas, e o que se trata de que este limpio todo isto. E agora estamos sacando árboles tirados. A máis, o impacto continuado dos troncos sobre os piares das pontes poden facelos colapsar. Iso foi o que sucedeu o luns en Vidaloíso, no concello de Brión. Co tema da madeira que está sin quitar dos ríos fixolle forza, é dicir, a auga fixo forza ca madeira e foina deteriorando. E non se fixo nada. Entonces, claro, agora pois a plataforma faría máis forza e arrastrouna, levou todo, non se pode pasar nin a vehículo nin a andar. Si, rompeu unha ponte, claro, quedan os paus trancados, que veñan os árboles que hai tirados, fan forza e poden romper un pilar e vai o puente abaixo. Riscos que obrigan a sinalizar e pechar o paso nalgunhas zonas de Ribeira, polo menos ata que baixen os caudais e se poida entrar a limpar